Ola a todos e benvidos ao noso super podcast. Hoxe imos falar dunha cousa moi importante que forma parte dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, en concreto do número 4, a educación de calidade. Pero non vos preocupedes, que non vai ser nada aburrido, porque temos unha historia preparada. Sí, unha historia moi especial. E para que todos os vetades dentro dela, ao final poderedes facer unhas actividades moi divertidas. Preparados? Pois imos comezar. A nosa historia chámase A misión da Escola Brillante. Había unha vez unha escola moi alegre chamada Escola Brillante. Era famosa porque tiña paredes de cores, patios cheos de risas e profes que ensinaban cousas importantes dun xeito divertido. Pero un día aconteceu algo extraño, moi extraño. Cando os nenos chegaron pola mañá, deronse conta de que todas as cores desapareceran. Todo estaba gris, as paredes, as mochilas, ata os lápis. Incluso os arcos da entrada parecían tristes. E no taboleiro da escola había unha mensaxe que dicía: as cores desapareceron porque a educación está perdendo a súa maxia. Só volverán cando todos lembredes o que significa a educación de calidade. Os 5 amigos, como nós, decidiron investigar e recuperar as cores da escola. Os amigos atoparon unha pequena luz azul e decidiron seguila. Levounos ata unha aula onde había nenos de outros lugares do mundo. Algúns tiñan pupitres, pero outros non. Había quen tiña libros e quen non. A luz azul explicoulles: para que haxa educación de calidade, todos os nenos deben poder ir á escola. Teñan o que teñan, vivan onde vivan. Cando todos repetiron en voz alta, todos os nenos teñen dereito a aprender. A primeira cor volveu ás paredes, o azul. Logo apareceu unha luz verde que entrou correndo nunha clase onde unha profe tentaba explicar cousas cun único libro velliño. A profe facía o que podía, pero notábase que non tiña materiais ni información suficiente. A luz verde díxolles: a educación de calidade tamén significa que os profesores teñan boas ferramentas, formación e apoio para ensinar. Os 5 amigos decidiron axudar a profe. Uns escribiron, outros debuxaron, outro explicou cun xesto, e a clase converteuse nun sitio moi alegre. De golpe, o verde regresou á escola. A seguinte luz era rosa e levounos a un patio onde había nenos xogando, pero algúns quedaban á parte. Uns porque tiñan discapacidades, outros porque eran doutro país, e outros porque eran moi tímidos. A luz rosa apareceu encima deles e dixo: a educación de calidade significa que todos teñen dereito a incluírse. Os 5 amigos puxéronse mans á obra. Inventaron xogos que todos puderan xogar, buscaron maneiras de comunicarse, fixeron equipos mesturados e ensinaron palabras novas. E así, a cor rosa regresou ao colexio. Cando xa pensaban que non había máis luces, apareceu unha amarela moi brillante. Levounos á aula de ciencias, onde os nenos estaban memorizando cousas sen entendelas. A luz amarela explicoulles: educar non é memorizar, é aprender cousas útiles para a vida, cooperar, coidar o mundo, resolver problemas e pensar de xeito creativo. Así que os 5 amigos montaron unha pequena misión científica. Construíron pontes con lápices, resolveron enigmas e inventaron solucións divertidas. E foi entón cando a cor amarela regresou a toda a escola. Cando os 5 amigos se deron conta, a escola volvía a estar chea de cores: azul, verde, rosa, amarela, todas brillaban de novo. A mensaxe no taboleiro cambiara. Agora dicía: a maxia da educación volve cando todos traballamos para facer que sexa mellor. E así aprenderon que a educación de calidade non é só estudar, é ter oportunidades, ser respetados, aprender cousas importantes e ter profes que acompañen. E agora chegou o momento das actividades. Estades preparados, rapaces e rapazas? Primeira actividade. Imos devolver a cor. Tedes que decir unha acción que podedes facer para mellorar a vosa clase. Por exemplo, axudar a un compañeiro, compartir material, escoitar a profe. Segunda actividade, todos podemos aprender. Imos pensar en alguén de clase que ás veces necesita axuda. Que poderíades facer para que se sinta máis incluído?
Terceira actividade, profe por un día. Inventade unha pequena explicación dun tema que vos guste. Planetas, animais, pero de maneira divertida. E ata aquí o noso podcast de hoxe. Esperamos que vos gustara a nosa historia da Escola Brillante. E lembrade, o Obxectivo de Desenvolvemento número 4 quere que todos teñamos unha educación de calidade. E iso pódese conseguir entre todos, nenos, profe, familia e amigos. Porque aprender é unha aventura e todos temos dereito a vivila. Gracias por escoitarnos. Ata a próxima. Damn, who knew? All the planes we flew, the things we've been through. That I'll be standing right here talking to you. Found another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place, see you in a better place. After we done, talk about family with them, is all that we got. Everything I would do, you instead.